Pesqueiros de entre 12 e 15 metros deberán avisar con 2 horas e media de previsión antes de entrar a porto, medida que a Conselleira do Mar considera excesiva pola proximidade das zonas de traballo cos portos. Dende este sábado, os pesqueiros entre 12 e 15 metros teñen que levar a caixa azul e notificar con 2 horas e media de marxe a súa chegada ao porto para poder descargar as súas capturas. A Conselleira do Mar, Marta Villaverde, considera esta medida excesiva polo pouco tempo que tardan as embarcacións galegas en chegar ao seu porto. Un reglamento de control, ti tes que comunicar a chegada a porto, pois 4 horas antes de chegada a porto. Ese regulamento dá unha posibilidade de flexibilización en función das características da flota aos Estados membros. O Reino de España, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, estima oportuno, en función das características da flota española, reducir para ese tipo de embarcacións de 12 a 15 metros a 2 horas e media. Nos, en ese sentido, e das características da nosa flota, nas características donde a maior parte da nosa flota pesca moi cerca do litoral, en 2 horas e media moitos terían que facer tempo para poder, unha vez que acaben as faenas de pesca e acaben esas declaracións, esperar 2 horas e media a arribar a porto. Consideramos tamén, igual que eles, coincidimos coa flota en que son períodos de tempo demasiado altos. Polo que sinala que estes tempos deberían de rebaixarse máis, para garantizar a operativa e garantizar que a frota, a primeira venda de produtos da pesca poida producirse coa normalidade que se produce como ata ahora. Obrigas que dende o sábado teñen que realizar os pesqueiros de entre 12 e 15 metros, pero que Villaverde sostén que están pensados para outro tipo de barcos. Buque de máis dimensións e con outro tipo de operativas pode ser medianamente fáciles de implementar e non dificultan a operatividade. Para a nosa flota, para unha frota de baixura, onde se pesca os peixes, os produtos das nosas rías son moi variados, desagregar por especies, desagregar por pesos é complicadísimo, dadas as dimensións de moitos dos nosos buques, non teñen capacidade de implementar os equipos e de ter a disposición os equipos para poder realizar todos esos traballos, co cal habría que ver a forma de flexibilizar esas obrigas e adaptalas a forma de funcionar e garantizar ese funcionamento normal tanto da pesca como das actividades conexas como é o desembarco e a primeira venda. Para que non afecten na actividade pesqueira de baixura e impidan aos profesionais realizar o seu traballo, Villaverde pide unha revisión da normativa. Que entrarían en vigor un período transitorio onde se pode ir adaptando a valoración de novos requisitos, a valoración de medidas máis flexibles e que se vayan implementando esas medidas, esos extremos adaptados ao que necesita a norma en un tempo máis largo de tempo.